Os primeiros contratempos en Senra resolvéronse positivamente, mais unha semana accidentada aínda acababa de comezar na propiedade de Ana e José. Quen colleu as chaves? Que pasou? E as chaves do furgo? Home, se non sabes ti que a trouxeches ti, Pois aquí non están. e onde as deixaches? Deixeinas aquí e agora non están. Bueno, pois habrá que baixar a carpa, polo menos, a ver se mentres aparece. Sí, pero Vas a abrila tamén ben. está pechada. Hostia, está fechado atrás. Sí. Home, non sabes que ten chisme de seguridade? O que non é normal é que te a furgoneta aberta e non teñamos a chave. Pois... Habrá que buscala ou... Pois hai que buscala, outra cousa non... Pero por onde tu veches, Alex? Pois estiven aquí na furgo, estiven co camión da maquinaria, estiven dirixindo o contedor tamén. Boa, pois polo que vexo xa temos todo o día para buscar a chave. Tuvemos un momento aí moi movidiño porque extraviáronse as chaves da furgoneta e andivemos a peinar o campo, entre as ervas, botamos aí non sei canto tempo, busca que te busca. Como son as chaves? Teñen algún cordel colgando ou algo? Alex dixo que o mellor que era por aí pola erva, pero mira que buscamos a Ana, José, máis unha amiga deles, todo o mundo buscando, pero nada, non atopamos nada. E o que pasou, ben sei o que foi. Fechou a furgoneta, metiu as chaves na caixa, cerrou a porta e quedaron dentro. Eu sempre deixo a chave na cabina, no contacto. Alguén tivo que collera. Menos mal que Rosa xa marchou cando perdeu as chaves, Alex, porque se chega a chegar xa a obra o primeiro día e dicimos que non podemos abrir a furgoneta, a que nos cae? A chave tivo que caer por aí, calquera cousa. Hai que buscala. Literalmente buscar unha chave nun pallal enorme. É que sen a chave da furgo non podemos facer nada, porque claro, a ferramenta está toda atrás. Eu non estaba, o que pasa é que todo o mundo estaba buscando polo chan e, bueno, imaginei que faltaba algo, pero non sabía que. Hola, boas. Mira, era para abrir aquí unha pechadura dunha furgoneta que creemos que nos quedaron as chaves dentro. Pois se non atopamos as chaves, haberá que forzar a pechadura, porque que facemos? Era polo menos para abrir a parte de atrás, porque leva unha pechadura nas portas de seguridade, e entonces pois non podemos abrila, e se polo menos nos poderas abrir a parte de atrás para coller o material, porque senón non podemos facer nada, e creemos que están as chaves dentro, claro. Perdeu as chaves, pero, bueno, tamén é o que máis utiliza a furgoneta e as máquinas, así que, bueno, as cousas pasan. A furgonesa será vosa, non? Home, se fora nosa non che mandábamos rompela. E as chaves estarán dentro ou faceremos o traballo en vano? Xa se verá. Sorpresa! Eu aposto 50 euros a que eu a chave dentro, a apoiou, e como está nas nubes, e está nas uvas, e... Es que ten as chaves ou non, polo menos, collemos a ferramenta. Cruzade os dedos. Sí. Vamos a ver se con este método podemos abrir. Andades a 100. Tampouco sabemos se está dentro, verdade? Bueno, xa é o mellor, Iso é o mellor que non Se se estuvera pode... dentro xa sería hostia. E aposto eu que queira saquer deixou dentro, porque xa vin ali intentando abrir a porta. O que non hai que ser despistado. É tela sempre no bolsillo. Tamén ten razón, é que É Alex, moi normal o que estamos facendo. este Alex non hai maneira con ele. O sistema, a verdade, que non está moi ben, porque non debía fechar cas chaves dentro, o que pasa que é un cierre que ten a caixa de seguridade, e entón, pois, fechase. Quen foi que deixou chaves? O carpinteiro. Non ves que non quería traballar hoxe? A min estáme tratando como parvo. Como vou deixar a chave na caixa? Pero como giraba isto... A chave giraba para a esquerda, A chave, Sí, tirar a chave. creo, Os cadros era para a dereita, pero Se cadra era para a esquerda, incluso. eu creo que era para a esquerda. Era un nada, non giraba moito. Aí está. Tira as llaves, non, É que mira, aquí tes... Tes ten o cable, sí. Aí está o cable. E tiras del e abres. Espera que sodes despistados ao 100%, macho. Home, ben fai no calquera. E estaban no asiento. Toma! Bueno, a chave tivo que botar alguén para dentro. Eu non fun. Toma! Tampouco podía ir para ningún lado. No, chaves, estábamos sin nada. Estábamos sin todo. Moi ben. Isto non as chaves tamén para entrar? Sí. Home, claro, quedou todo. Bueno. Estaba dentro a chave. Un beso. 50 pavos. Ahora que lle pasamos a factura a Rosa. Home. Ai, a mí non. A ti non. Pois pago eu, non hai problema por cartos. O que podía ser unha auténtica catástrofe reduciuse a unha anécdota.
mais unha anécdota que durou toda unha xornada de traballo. Unha xornada perdida. Bueno, pois traballo listo. Pa casa.